Xosé de Eira, exalcalde de Boiro, será nomeado republicano de honra pola Comisión pola recuperación da memoria histórica do Barbanza, no marco dos actos organizados para os días 13 e 14 de abril, cos que conmemoran o Día da República. A Comisión pola recuperación da memoria histórica do Barbanza presentou esta mañá o programa de actos cos que van conmemorar o Día da República. As actividades programadas realizaránse os días 13 e 14 de abril. Comezarán con arte e música na rúa, levando aos Xardíns Valle Inclán diversas actividades relacionadas coa arte e a cultura da man de recoñecidos artesás e músicos da comarca. Os actos comezan ás 6 da tarde. Que vai haber unha exposición de Chetembra e logo nos Xardíns, de cara ao público, o colectivo SAC fará unha performance, Sara Willis e Rubén, logo habrá música en directo do grupo Baraúnda, e, ademais, vai haber artistas plásticos realizando a súa obra de cara ao público. Dous grafiteiros, Fran López Cierto e Mario López Cierto, realizarán grafitis para que os poida ver o público que asista, e logo estarán tamén Joncho Argibay, que realizará unha obra plástica, e Sara Maneiro e Uxía Fernández. A partir das 8, a celebración trasládase á Casa de Cultura Raquel Fernández Soler, onde se realizará unha mesa redonda sobre os últimos 40 anos da transición. Contarase coa participación de Aldara Cidrás, Encarna Otero, Enia Antelo e Carlos Velasco. O acto rematará co nomeamento ao republicano de honra, título que nesta ocasión recae no exalcalde de Boiro, Xosé de Eira, por ser un dos primeiros en reivindicar os dereitos dos represaliados. Este ano escollemos o tema da transición, pero non únicamente da transición cortando desde a morte de Franco hasta os anos 80, sino realmente nos últimos 40 anos. Un pouco vamos a tratar de revisar con novas preguntas temas que quedan pendentes e novas visións. Por iso nos gusta ter na mesa dúas rapazas novas que están facendo varios traballos universitarios, dúas tesis, que unha sobre o movimento feminista, precisamente, o papel das mulleres na política, que vai a ser un tema estrela deste debate, e por centrar en algunhas cousas que queremos que se debatan aquí, que se comenten e despois que se debatan co público. Primeiro, esas novas preguntas que están facendo a xente nova que está investigando, e que quedaron bastante escondidas, oscuras, a hora de investigar a transición e que agora se están publicando. Por exemplo, é evidente que é un tema que vai a salir, o tema do Pazo de Meirás, como é posible que a familia do dictador goce desas propiedades roubadas, ou o tema das esculturas do Concello de Santiago, que están de plena actualidade, ou como se pode vender nunha sociedade democrática que o monumento funerario máis grande de Europa, que é o Val dos Caídos, pagado con diñeiro público, este aínda como este, con todos os atrancos legales que eso leva, non? Os actos do sábado rematarán cunha cea republicana no restaurante Sisal. Cousa que rematalo cunha cea republicana que faremos no restaurante Sisal, o que era a anterior terraza do Chicolino, a que invitamos a participar a todo o mundo que desexe. Para apuntarse, poden poñerse en contacto co correo electrónico da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica ou ben a través da páxina de Facebook. Sábado domingo ás 12 do mediodía realizarase o acto máis solemne cunha ofrenda floral no Confurco, ante o monumento na memoria das vítimas do franquismo. Acabaremos os actos cunha ofrenda floral no Confurco, que é onde hai o monumento que inauguramos o ano pasado, as voces silenciadas. Ali faremos unha ofrenda floral a todos os represaliados e represaliadas durante o franquismo, e teremos música a cargo de Andrés Teira Brión e poesía, leránse unhas poesías, learás Cartea Teira, e tamén calquer persona que queira terá a disposición ali para ler os seus poemas, e con isto remataremos os actos deste ano na República.